Boas tardes desde Burela, boas tardes desde Vistalegre, benvidos ao espectáculo do Fútbol Sala. Arrancamos aquí esta retransmisión do encontro da 23ª xornada da Segunda Nacional de Fútbol Sala masculino, o partido entre o Pescado Rubén Burela e o Uñagrupo Elegido. E antes vamos facer unha pequena previa, como ven acompáñame Jairo Campo, o adestrador e coordinador das categorías inferiores femeninas do Pescado Rubén Burela. Boa tarde, Jairo. Hola, Miguel, boa tarde. Vamos a aproveitar que tivemos onte tamén o Día da Muller, non podemos ter a nadie do equipo femenino, porque veñen de ganar un 2 en Melilla, sigue con esa dinámica increíble. E temos a ti para que nos fales un pouco de como están as cousas na base femenina, tamén, sobre todo, para empezar con ese ascenso á preferente autonómica do filial, un equipo que fixe unha grandísima temporada, teño aquí 15 vitorias, unha soa derrota, 143 goles a favor, tan só 9 en contra, claras dominadoras do campeonato. Só lles fixo sombra o filial do grupo Fórmate Vilalba. Me imagino que moi contento coa progresión deste equipo con este ascenso. A verdade que sí, estou encantado. Sí que os números abultan moito, pinta que a trayectoria da competición foi moi doada, pero bueno, ainda o comentaba outro día tamén na prensa, que xa non foi só a nivel resultado, sino que foi o feito de iniciar o proxecto co filial este ano, de incorporalo á base, buscar xogadoras senior, porque a normativa di que temos que ter 5 licencias senior para poder sair a competir, 3 en todos os partidos. Bueno, que empezamos no mes de xullo, claro, chegas agora e dices tú, bueno, 130 goles a favor, non sei que, pero que o proceso foi largo, bueno, que chegamos cansados, pero super contentos. Sí, parece fácil, non? Igual que a dinámica do femenino, que claro, o primeiro equipo que parece que é fácil ganar todo, pero conleva traballo. Claro, porque eu ainda o comentaba outro día cun adestrador, compañeiro, que me dicía, pero, bueno, fomos xogar a casa, dicía, pero cantas sesións facedes? Claro, é que nós estamos facendo 3 sesións de hora e media, que hai moitos equipos que as farán en segunda, pero en preferente Galicia, pois non as fan. E sobre todo o equipo ten os números, digamos, bueno, abraiantes, pero sí que tivo que loitar con ese equipo de Vilalba, co grupo Fórmate Vilalba. Perderán na casa 2-3, creo que no último minuto chegar ao terceiro gol do equipo de Vilalba. Hai 3 semanas, o 17 de febreiro, deran unha mostra de madurez moi grande do equipo, non? Vencendo 0-3 en Vilalba. Sí, a ver, o equipo cambiou moito. Ao final, empezando por min, eu era a primeira experiencia que tiña con xente senior, foi todo así no verán, rápido, incorpora xogadoras, entrenan xogadoras que, como a Silvia, que ten 28 anos, Cris, 22, 23, incorporamos a Sofía tamén, que viña de estar parada, con nenas que están en idade cadete e idade juvenil. Entón, claro, foi un proceso de coordinarse entre todas, e creo que falaba outro día, a final de Copa de Diputación, que foi en outubro contra Ribeira. Si tuáramos a oportunidade agora, pois xa somos un equipo completamente diferente. Ribeira, que é equipo que está na preferente. Sí, de feito está peleando por ascender a segunda división, está a terceira na clasificación, perderamos 2-1, creo que agora nós tamén somos moito máis equipo que no mes de outubro, novembro, cando xogamos esa final de Copa contra elas. Supoño que a mellor ainda non deu tempo a pensar moito no ano que ven, pero non sei se ese salto a preferente autonómica é moi grande. Eu creo que estamos preparados. Comentaba o Silvia tamén en prensa, en Copa de Diputación xogamos contra Begonte, que está sétimo en clasificación, con Ribeira, que está terceiro, e bueno, incluso en Liga con xogadoras de Villalba que están entrando en convocatorias en preferente Galicia. Sí, de feito, foron 2 partidos complicados porque son xogadores que están en dinámica de primeiro equipo. Si é certo que a ida foi un partido destes que podes xogar varias veces, que ao mellor non cometes tantos erros e acabas perdendo, pero outro día xa dimos un exemplo de madurez moi grande. É dicir, que este equipo velo capacitado para competir incluso esta mesma temporada se estivera na preferente, non? Sí, eu creo que competiría sin ningún problema. E que supón para ti, como coordinador, como adestrador, para as compañeiras tamén imagino que, por exemplo, ver a Cris Blanco, unha xogadora que empezou no filial e que de algún modo está consolidada xa no primeiro equipo, Cris Blanco, tamén Aroa, tamén Irene, non? Que estiveron nesa Supercopa disputada en Torremolinos. Que supón para ti e para o resto de xogadoras? Para min é un orgullo, porque ao final foi, xunto con Silvia, a primeira xogadora que chamei, sabendo que volvía para Burela, ela estaba en Amarelle, por curiosidades, pois non debutara ali en primeira, estando un par de anos no filial,
e bueno, este ano pues deronse circunstancias que lle deron o premio. En canto ás peques da base, ten que ser increíble, porque se xa tiñan referentes como a Yosi, que lles levaba a parte de psicología dende o ano pasado, a Antía, que leva nutrición, a fai segunda adestradora, que son xogadoras que teñen aí no día a día. Se encima ven que unha compañeira que tamén comparte pista con elas, digamos que Cris estaba un par de escalóns por debaixo e que de repente está tamén xogando en primeira división, é un espello super cercano para reflexarse. E a nivel do traballo, xa índonos ao que é todo o resto da base, a ti chamante no final da temporada máis ou menos 21 a 22 para intentar darlle un pulo a esta estrutura femenina do Pescado Rubén Burela. Creo que nun verán consigues armar 3 equipos. Comentabas antes que eran Alevín, Cadete e Xuvenil. Correcto. Non foi fácil, non? No, de feito, bueno, tú conoces a David, a min entraron máis ganas outra vez cando me chamou David Ribeira para ir coa selección sub-16, coa federación, e aí, pues, cando acabamos a competición, chamoume Mera para tantearme a ver que me parecía, e no verán empezamos a falar, a preparar todo, xornadas de portas abertas, e bueno, decidimos, en lugar de sacar filial, potenciar a base femenina, ter 3 equipos, facelo, é dicir, menos e de máis calidad, saímos con Alevín, bueno, eran benjamines e alevines, o cadete e o xuvenil. Eu sempre che digo que creo que pareceme que estás facendo un grandísimo traballo, e no segundo ano xa, digamos que redobrades o esforzo, e agora sí que xa temos equipo desde benxamins ata xuvenis, todas as categorías, incluso tamén pre-benxamins que xogan mixto. Son máis de 70 nenas xa na estrutura do club. Me imagino que moi contento co traballo, que a resposta que está vendo, non? Sí, super contentos, porque ao final, cando chegas ao fin de semana ao pabillón, pois o que hai son nenos e nenas da base. Si xa eras pertenencia coa base no club, é a forma, eu creo que é a forma de medrar, non? Entón, animámonos, vimos que as jornadas de portas abertas seguían a funcionar. Mera tamén apostou moito por isto, axudoume moito. Desde aquí tamén, pois, agradecerlle a Mera, porque fai unha labor inmensa desde fai moitos anos aquí. Con Pancho, que é o coordinador da base masculina, tamén moi fácil traballar, e bueno, ahora temos tamén a adestradora, Silvia, Cris, Resiana, que están super involucradas. Fomos capaces de sair con benxamín femenino, está xogando Liga Escolar masculina aquí na Mariña, Liga Galega por concentración, o Alevín Liga Galega, Infantil Liga Galega, Cadete Xuvenil Liga Galega, é o filial que xoga a senior femenino. Eso que decías de que se ven nenas e nenos no pabillón, vese moito tamén, por exemplo, no final dos partidos do equipo femenino, que sempre hai unha marea rodeando as xogadoras do primeiro equipo. Bueno, supoño que é máis fácil, non? Tamén que se acheguen tendo en conta ese referente do equipo femenino. Sí, agora eu creo que xa se normalizou un pouco. O ano pasado costaba un pelín máis, por o simple feito de que, bueno, hai outras modalidades deportivas aquí en Burela, que as nenas tamén lles tira moito, como o baloncesto, que está moi consolidado, a ximnasia rítmica, así que era curioso que, tendo aquí o mellor equipo de fútbol sala femenino do mundo, pois que non acabara de asentarse a base, sempre houve un equipo, a mesma xeración. Bueno, pois o ano pasado costou un pelín, pero ahora sí que cada vez preguntan máis as nenas, as visitas nos colegios tamén funcionan moi ben, bueno, que estamos encantados e moi contentos. E vese tamén que está habendo éxitos, que pouco a pouco vai medrando, porque temos xogadoras coas seleccións españolas sub-16, sub-19, veñen de xogar 4 os campeonatos de España, e supoño que tamén moi contento con ese aspecto, non? Sí, ao final foron os anos anteriores nos que as nenas empezaron, pois foron anos máis complicados, porque como todos os inicios empezas perdendo, empezas último en clasificacións, pero bueno, este ano o cadete competiu hasta a última xornada a Liga Galega, o xuvenil está aí, o senior, os peques están tendo un gran progreso agora que están empezando. Xa a última que vai arrincar o partido, eres tamén o presidente da Sociedade Deportiva Burela de fútbol. Antes, bueno, os equipos locais de fútbol e fútbol sala estaban con un pouco de costes un ao outro, agora firmachedes un convenio, a colaboración creo que é total, vese tamén na bancada de Vista Alegre que hai nenos sempre con camisetas verdes, supoño que tamén contento con este paso dado, non? Sí, encantados, de feito cada ano ampliamos o convenio de colaboración con algunha cousiña, este ano foi na terceira equipación do senior, que metimos camiseta laranxa para o ano, pois xa adianto dende aquí que a base das de Burela toda terá a segunda equipación naranxa, e así pois tamén a poden aproveitar para vir a Vista Alegre ás findes.
Perfecto, Jairo, pues moitas gracias por estes minutos de previa. Vamos a acompañar tamén nesta retransmisión. Vamos tal pasar por deferencia a xente que nos este vendo dende fora ao Castelán, pero dito, a seguir con ese gran traballo, que sigan vendo os seus froitos no futuro e que siga medrando. Parabéns de novo polo ascenso, moita sorte a próxima temporada na preferente. Moitas gracias, Miguel.